Ola a todos, hoxe temos un deses programas nos que imos aprender un montón de cousas relacionadas ca música, cas tradicións e ca vida. Porque o protagonista do programa de hoxe é un home vivaracho, espilido, intelixente, moi activo. Ten 81 anos, chamase César e igual toca a gaita co tambor que a trompa. A trompa, que é como lle chaman aquí a ese pequeno instrumento que, por certo, se pode atopar con variantes por todo o mundo. Eso sí, en cada sitio chamanlle dunha maneira distinta. Aquí é trompa, pero tamén pode ser birimbao, pode ser guimbarda, arpa de boca, gaita de sapo. Mesmo houve lugares en Francia que lle chamaban trompa de lacayos. En Alemanha, ferro zumbador. En Italia, espanta pensamentos. Nomes bonitos, fermosos e orixinais como o propio son dese instrumento que antes se tocaba moito e que agora segue vivo aquí na Fonsagrada, pero que apenas quedan tocadores de trompa. César é un deles e, como vos dicía, un home que sabe de todo. Este é o punto de partida, Leituego, un fermosísimo lugar situado a un cuarto de hora da Fonsagrada. Claro que aquí o tempo mídese do outro xeito. O aburrimento non existe, simplemente todo vai con tranquilidade. Como lle gusta a César, se hai que pararse un anaco, pois párase. Se hai que botarlle un ollo ás colmeas ou á horta, pois faise. Se o que toque é buscar cogumelos, a modiño e con atención. Pero ollo, se hai que espabilar para ir á feira da garganta, amiguiño, entón sí, espabilase. Porque a César todo lle serve para entreterse, o traballo e a parranda. Na festa, ele é o rei. Percorreunas todas, ca gaita e ca trompa. De feito, ele é un dos últimos tocadores de trompa de Galicia e quizais o mellor. Contounos que antes da guerra a trompa era un instrumento moi popular na zona e por iso, con 81 anos que ten, tivo que gravar un disco para recoller as pezas e romances que recorda. No disco tamén toca a gaita, e iso que, segundo di el, xa non lle dan as mans, sobre todo desde que lle amputaron un dedo por culpa dunha enfermidade nos tendóns. Pero ele é un home de recursos e atopou a solución, unha prótese de corno de vaca. Por que non tes unha prótesis normal? Das que ten todo o mundo. Por que tes esta prótesis? É que se dice que o fillo do pobre enterra a seu padre como pode. Está ben esa. Como é o fillo do pobre? Enterra a seu padre como pode. E o médico que me operou dos dedos, preguntei-lhe se sabería unha prótesis para este dedo. Dice, busque por aí e eu le receto. E fun ás ortopédicas e dixeronme, bueno, si se fai unha prótesis. Moi guapa, moi ben feita, moi chula. E dixenlle, bueno, e o precio? Dice, unhas 500.000 pesetas. Entonces non entran no seguro. E a ti que casas che puxo, 500.000 pesetas. Falamos de cando hai? Canto foi isto? Hai 5 anos, máis ou menos, ou 6. É dun corno de que? Dun corno dunha vaca. E con eso tocas ben a gaita? Bueno, bastante ben, pero non está adecuado aquí ben esta zona, porque o dedo é máis blando. E este de que? Pois esta é de pasta de paladares. E con cal tocas mellor? Mellor esta. Mellor esta? Sí.
Pois nací nesta casa, que tiña o nombre antigo a Casa do Medio. Despois, cando veu para aquí meu padre, cambiaron o nombre a Poi o Casete de Queixoiro. Pero, bueno, o nombre propio era a Casa do Medio, aunque non queda no mesmo medio do pueblo. Aquí nacín eu, levamos unha vida regular, fomos 11 irmãos, eu iba cas cabras, facía por aí pipas de pan, e de fresno, e de castañeiro, e por aí, e sempre estaba chifrando un pouquitinho. Bueno, gustaba a música. Era pequeno, pero era fuerte, era moi elegante, cantaba moi ben. Cantaba, subiaba, xogaba e traballaba, faltáballe tempo para todo. Por iso, cando seu pai o mandaba para o monte, aproveitaba as xoístes para facer gaitiñas de pipas de castiñeiro e cando quedaba en Queixoeiro para xogar ao risco cos amigos, un xogo parecido ao tres en raya. O caso é que cun simples paus e unhas pedras, os nenos de antes eran felices e xa se había música, César gozaba. Dicen que o corvo que nace na pena é tira pa ela. Entonces, pois, cariño, onde se nace sempre hai. E a escola? A escola quedou non sei onde. Pouca tuve. Algo sí, pero moi pouca, porque xa había colegio. E a mí mandaron pouco á escola. E cando me mandaron xa era un pouquinho maiorciño e os vais sabían máis que a mí e eu quedeime atrás, parece que algo de cobardía, ou había cos máis que sabían e eu sabía menos. Entonces, rechacei eso da escola. Aprendín as 4 reglas e por aí, algo. Ti pasabas lo mellor coa gaita, coa trompa... Mellor. César é un valor importantísimo como gaiteiro, xa o vistes, é capaz de expresar uns conceptos musicais moi propios da zona, moi arraigados, con un alto valor musicolóxico e a min particularmente me parece un home moi válido. Ten un repertorio interesantísimo, tamén composto por pezas cheas de tópicos musicais da zona, frases estupendas, ben aderezadas, con eses recursos gaiteiros propios xa daqui, non? É un dos poucos trompistas que quedan vivos desa xeración, non? El ten ese valor precisamente de que é un home de aquela xeración que recuperou, digamos, de alguma maneira a trompa, revitalizou a trompa nos anos, aproximadamente anos 40 máis ou menos, e é prácticamente o único que queda, non? Por que sigue viva aquí e por que se deu tanta esa afición pola trompa aquí na Fonsagrada? A trompa tiña un área de influencia moito máis grande que o que é este Concello da Fonsagrada ou as zonas de Navia de Suarno que poden tocar actualmente, non? Pero a razón pola que se arraiga desta maneira a trompa nun sitio é porque hai ferreiros que a fabrican. Esas artesanías que fais ti, telas por aquí? Sí, teños aí arriba. E podíamos velas? Pódense ver. Bueno, pois a ver se é verdade. Aí subiñamos. Terminar de furala. Este é Oliverio de Queixoeiro, gran ferreiro e amigo de sempre de César. Estános ensinando na súa pequena ferrería como se facían as trompas de antes, as de antes da guerra. Un segredo de familia que Oliverio, de familia de ferreiros, lle ensinará ao seu neto que, polo visto, tamén ten mañas. Pero queredes saber de onde saiu a primeira? Da leira. Atopouna un veciño cando se achaba alá polos anos 30 e os artesáns da zona imitaron a súa forma. A partir daquela, di César que se venderon moitas trompas na Fonsagrada. Facíanse de ferro, de ballenas de paraugas, do que fose, con tal de que soara. E xa vedes, tantos anos despois, aquí segue Oliverio facendo trompas. E atención, porque xa casi está acabando e aínda non nos contou o segredo. O máis importante de todo é deixar estas esquinas que queden ben paralelas, non sabes? E este agujaro que quede ben centradín aquí. Esta peciña é a parte máis importante, a alma da trompa, o que determina o son do instrumento. Chamanlle palleta ou lingüeta. E despois de colocarlle a cuña na base e pulila un pouco, a trompa está lista para tocar e animar calquera festa. Se un experto dá a súa aprobación, claro. A ver logo como sona. Está boa a trompa, está boa. É bon artesano Oliverio, bon artesano. O trompeiro é bon, o trompeiro é dos vos, El dice que tal, pero o trompeiro é dos vos que hai nesta zona. Cal sería o segredo? Onde está o kit da trompa? O secreto hai que apoiar nos dentes os dous gallos logo, yo chamo eu, sí. Aunque non sea nombre propio. E despois que quede libre a lengüeta, que quede libre, porque senón se tropeza nun dente ou nunha cousa, vaise o sonido, non sona. Pero ainda así, facer melodía con eso, porque ao final a caixa de resonancia é a boca.
É todo, sí. Claro. Este non ten notas, este é un aparato sin notas, non sona nada. Entón, como lle faz melodía? Pois cos huecos da boca e ao compás do dedo. Porque para unha moñeira hai que pisar, é distinto, é moi liso. E en cambio outras cousas, outras pezas, pois hai que puntear máis ou menos en cada espacio. Un anaquiño pequeniño de muiñeira. É impresionante, distínguese perfectamente, eh? Temos cenaborias, temos repolos, temos calabazas. A música e a terra sempre tiraron por César. Deixou Queixoeiro para virse a Leitoego. Aquí montou a súa vida, dedicouse á agricultura e ao gando e, sobre todo, a aprender, observando minuciosamente cada planta e experimentando ata atopar o mellor xeito de facelas medrar. E conseguiuno. Mirade que pedazo de cebolas ten na horta. É moi observador. E fago pruebas cas cousas de huerta, da que se dá mellor, da que se dá... Eu sempre vou, cos experimentos que fago, empezo con pouco, e o que mellor se dá é do que máis eu me dedico, porque traballar ao tonto non lle considero ventaja. Inteligente me parece que fun, que superei aquí moito aos veciños. Pero bueno, como currante tampouco non moitazo. Un pedeciño, pero despois iba por aí de juerga moitas veces. Íbamos a pola vila e entre 7 e 8 pareixas... Pola vila serás esas xuntanzas que facíades aquí, a xente nova... As rúas, logo, serán rúas. É que noutros sitios son seráns, noutros sitios son, bueno, en fin, cada sitio chamas de distinta maneira, pero aquí nesta zona son pola vila. Aquí chamamosle, ver de noite o veciño, pois chamámosle pola vila. A mí gustaba a juerga e eu andaba seguido por aí. Ibas 20 kilómetros andando para ir a pola vila? Eras festeiro, 15 ir e 15 volver. Eras 30. Festeiro, eh? Era. A que hora chegabas ti a casa, César? Bueno, pois, se me daba o sono, despertábamos velos a mañá. Ibas andando a pola vila hasta que te cansabas e quedabas a dormir no monte. Quedábame dormido no monte. Non tiñas medo? De noite, por aquí había muchísimos lobos antes. Por eso digo. Cantidad. Non tuve nada. Mi madriña, debeu ser un elemento aquí. Chamamos a Genoveva. Ven pa aquí, Genoveva. Vamos a presentar. Esta é como lle chamas ti, a túa jefa? A miña jefa, sí. Vamos a sentar aquí. Que tal, Genoveva? Como estás? Moi bien. Mira o que estaba dicindo. Mira o que estaba dicindo este home, que era un home de moita juerga. Ui, menudo elemento. Séntate aí. Moita juerga, a ver se está... Está seguro. Sí, está seguro. De moita juerga este, sí, non? Era así. Obetoume broncas, pero con razón a maioría delas. Botoche broncas? Moitas. Claro, porque ademais sodes tan distintos porque a mí gustaba a pesca, gustaba a caza, sempre, e eu atendía algo a todo. A labranza e entonces fun algo vagote. E bueno, hai un refrán que dice... algo vagote. Sí. Hai un refrán que dice troiteiro, cazador e troiteiro, nin meda nin palleiro. Eu chegaba por aí un ou dous que te liara, e marchábamos de pesca ou de caza ou por aí. Que morro tiñan, non? Genoveva, os homes antes tiñan un morrazo que se lo pisaban, chica, eso. Que llevas en esas sayas que tanto vuelo les das. Llevo favos y garbanzos para extraperlar. Las favas valen a duro, los garbanzos algo más. Con esto del extraperlo nadie quiere trabajar. Con esto del extraperlo, con esto de extraperlar. Por eso las señoritas aprenden a manejar. Por aquí parece que non hai todavía nada. Pero bueno, algún aparecerá por algún lado. O mellor de César é que sempre pensa en positivo. Sabe que con pouco de paciencia e ca axuda de Genoveva seguro que ao final aparecen. Pero ollo, para topar boas setas hai que coñecelas, ler, informarse e coller só as que un coñeza ben. Se hai dúbidas, mellor deixalas no chan.
César leva moitos anos recolléndoas e sabe ben que poden ser tan saborosas como perigosas. El di que os que nunca se equivocan son os animais. As persoas, pois, para traballar a terra, para que nos día boa cosecha, para iso somos máis inteligentes as persoas. Pero para buscar as cousas boas que hai, son os animales. Eses entenden máis que entendemos as persoas de cousas boas. Aquí hai un chivato dos hongos. Nos libros chamase molinera. Aquí en Galicia chamanlle o chivato do boletos. É unha seta bastante boa, para o que lle guste, algo fuerte. Non pasa nada. Sabor, así, se non se condimenta algo, non é gran cousa. Bueno, seguimos un pouco máis, non? Esta é unha manita. Rubensens. É comestible. Bueno, pensei que era, non é que é moi dura. No, é tóxica, é tóxica. Esta non é manita, non ten anillo. Esta é tóxica. As setas, pero para collelas, débense conocer. Dicen que ten pacto co demo, ou que as brujas, non sei que é. Algo así é. E é verdad que algo hai, A de César foi unha vida tranquila, que non quere dicir fácil. A súa infancia foi feliz, pero moi dura. Os anos mozos foron divertidos, pero con carencias. Agora, con 81 anos, prefire acordarse só do bo e desfrutar da vida aquí en Leitoego, acompañado sempre pola súa adorada Genoveva, a jefa, como di el. Xuntos sempre, ata cando emigraron a Bilbao. Tiñen xa 50 anos. El traballou de vixiante e ela nunha empresa de limpeza. Son tal pra cal marajota e media. Enténdense, quérense e compleméntanse. El di que se pasa, ela que se queda corta. El é falangueiro, ela máis discreta. César toca e Genoveva canta romances. Xuntos cociñan, atenden a horta e de cando en vez, como di César, fan os deberes. Agora estades noivos outra vez, estades de mozos. Sí, estamos nuevecitos. Vamos a donde queremos. Cando ti te foches a Bilbao, porque a mí dixeronme que te foches a Bilbao por primeira vez, con cantos anos? 50. Como foi ese cambio? Pois foi un cambio bastante bo. Había ali un pariente que dixo: oi, podes ir á oficina de empleo que igual hai traballo e tal. Dixo: vou eu con vosotros. E fomos, e entonces había unha empresa de limpieza que necesitaba xente e dixo, preguntáronme se quería ir traballar. Pois sí, claro, a iso veño. Vai aguantar a traballar as 8 horas? Eu creo que sí. Entonces, daquela era unha jornada de 8 horas. Pero se ti ibas de traballar moito máis. Eu iba de... Hombre! E entonces había moitas mulleres que iban a traballar, botaban 3 días e iban pedir a cuenta, aquilo que non se podía resistir, que era moito traballo, que era un traballo moi bruto e, bueno, sala. E eu dicía, de estar cargando un carro de leña ou cargando un carro de esterco e ir á leira a leválo e volver a descargar na leira. Eso non o dicía, pero pensaba eu para min que aquilo que non era tanto traballo. Mirade, os vosos fillos quedaron ali? Están todos ali? Están todos ali, sí. Ides en coche? Sí. E quen conduce? Depende. Máis ben conduce César, porque anda algo máis que a min. Todo hai que dicir. Eu vou máis despacio e conducir porque chegamos antes. Regular. Agora non se lle pode pisar, César. Que che quitan os puntos. Pues sí. Aquí estades os dous como mozos e con 2 coches. Sí. Ti non estás de acordo ou que? Estou de acordo. Eu dicíalle que nos chegaba un. Porque e tamén dixome un paxariño que te querías que non beba vender o coche. Claro, quería, sí. Pero non me aceptou e aí está. Non me aceptou. Así estamos mellor, porque vamos por libres, cada un por onde pode ou por onde quere. Bueno, está ben. César non terá medo que lle marches, o? No, que va, no. Un domingo estando errando se juntaron 2 mancebos metiendo mano a sus hierros como queriendo pelear. Luego estando peleando se acercó el padre de uno: hijo de mi corazón, no peleas con ninguno. Retírese, ay mi padre, y estoy más fiero que un león.
no vaya a ser que mi espada le traspase el corazón. Hijo de mi corazón, por lo que acabas de hablar, antes de que raye el sol, la vida te han de quitar. Lo que le pido a mi padre, que no me entierre en sagrado, que me entierre en tierra bruta, donde me trille el ganado. Con una mano de fuera y con el bronce dorado, con un letrero que diga Felipe fue desgraciado. Y el caballo colorado que hace poco hizo un año, ese lo dejo a mi madre por la tienta que me ha hecho. Los 3 caballos que tuve los dejo para los pobres, para que al menos digan Felipe, Dios te perdone. Aquí termina la historia con la estrella del oriente, y esto le puede pasar al hijo desobediente. De apicultura y agricultura y algo de naturaleza, sí entendo algo, sí. O deste home é coñecemento empírico, observa e aprende, pero últimamente está preocupado por unha enfermidade que lle ataca as abellas e lles impide voar. César tenlle moito respeto a estes bichos desde neno. De feito, cando lle dá a probar o mel da súa colleita a alguén e lle preguntan se o fixo el, César sempre di que non, o mel fano as abellas. Se hai malos olores, non lles gustan. O fume apazugar moito, se o fume non se poden manipular. E os movimentos bruscos non nos queren. Por eso pinchan moito nos ollos, porque sempre están... Os ollos sempre están movéndose. Vendo a César coas abellas, seguro que moitos estades pensando que está moi ben iso de mimalas, de coidalas e de facer mel, pero ese te pican, porque as abellas cando sacan o quillón... Agacharte e estarte quietito. O máis inmóvil posible. Inmóvil. Ora que se empezas a facer quites, non unha sola, ven 2000. Cando está un día de nestas, as abellas andan moi fuertes, e ben pesadas, traen o sitio do néctar cheo. Aquí a mel suele ser máis de brezo, aunque este año tiña brezo, non sei se foi a agua, sei que foi, saliu moi clariño. O mel de aquí é moi oscuro. Como sabemos que o mel está no seu punto, está ben? Se rompe a línea antes de que se poña fino, cuanto máis fina sea o hilo, a mellor categoría de mel. Probamos. Ten máis liga. Miramos logo a ver. A ver, miramos a ver, que fino é o fío. Sí. A ver. Este bo é. Fía fino, non o que? Fía fino, sí. E non pode romper, dis. Se rompe é que é malo. Entendéstelo ben, non? Sí. Podes facer a proba na casa. Se fía fino e non rompe, é que é bo. Este mel, pois, este año aquí é moi clariña. Non sei se foi a moita agua que houve, se por que foi. Ajá. Bueno, probará logo ou non queres? Bueno, a mí... Eu como no ano uns 30 litros de mel ao ano, Canto? 30 litros de mel. Como vas tomar 30 litros de mel? A mañá dúas cucharadinhas soperas, así hai unas, é o primeiro que tomo. E despois... 30 litros de mel e 2 paquetes de tabaco. Exactamente. 2 paquetes de tabaco diarios. Sí. Bueno, bueno a probar. Pois está bo, Estas mieles claras chamanlles mieles aligeradas, pesan menos a ver se lle vou coller o gusto. Cas de brezos. A ver se lle colle. Pois sí. Está rico,
Guiados por César viñemos ata este fermoso lugar, a Garganta. Estamos xa en Asturias. A intención non era só que gocemos coa paisaxe, senón traernos á feira. Este é o punto de encontro de tratantes, comerciantes e músicos. Aquí César está na gloria. Vamos dar por aquí unha rondiña a ver, Genoveva, a ver que hai por aquí de bon. Que vai haber de todo que nunca toparíamos nunha tenda da cidade. Non hai centro comercial que se compare coa variada oferta da Feira da Garganta. Velaí tendes cinzarros, legras para facer zocas ou carracas, obxetos útiles que nunca pasan de moda. Sabedes, César desfruta como un anano. Pero fáltanos por ver algo elemental nunha feira, o gando. Ven a vendero? Non, señor. Non ven a vender? Non, porque non hai quen compre. E logo que ven logo? Presumir con elas? Vas a presumir con elas? Presumir un pouco, claro. Pero ser asno ten unha talla grande, a que sí? E tú de onde eres, só que mala pregunta? Yo de Somao de Pravia. De Pravia. E o galego que taxe vai con ele? Bien. Vaiche ben? Gallegos e asturianos dicen que primos e hermanos. Primos e hermanos. Imos ver os terneros estes a ver como son de guapos. Son teus, ó? Son teus, os terneriños estes. E logo quen é o dueño, ó? Non sei, está por aí. Estará por aí, estará. Solos non están, para que solos non viñeron. Que están presos. Mira que temos unhas terneras moi guapas. Aquí hai unha vaca moi boa. Perna fina, pouco hueso, mucha carne. Ya ten unha cría culona. Cando son colonas marcan 2 rayas na cacha. E esta vai ser moi bueno, un xato moi bon. Non me dediquei a comprar e vender, pero me gustaban máis guapas. E as nenas tamén, que fosen guapas. Dícese que o caballo regalado, que non se lo mira el diente, pero se é regalado, se se compra al cabo, hai que mirar un pouco os precios e compensa comprar algo bon. E para ser bon, hai que ser fillo de bon, polo menos, que senón, ainda así degeneramos algo. Mellorar nunca, pero dunha muller feia un fillo guapo, malamente pode salir. Home, o seu padre é moi bon, e se parece algo ao padre, tamén pode ser. Pero a miña como é guapa, temos uns fillos guapos, sí, señor, e ben feitos, sí, señor. Levou uns tempos, pero fixámonos ben. Así é o envexable mundo de César Fernández, un mundo sen presas, no que cada cousa, os amigos, a festa, o traballo, a familia, ten o tempo que precisa. Que gusto, non? Hola, joventú! Que tal, modestiño? Estupendo, moi ben, E a gaita como se... A gaita está aí na parede. E a outra? E a outra regular, a outra non hai recambio. Non. Non hai recambio para ela. E a túa? A miña estupendo, hombre. É logo, pois, eso gusta-me a mí. A miña non vai tan estupenda, Sí, non pasará de paso. Estás gastado, hombre. Pois olha logo, a ver se se pode botar por aí unha peza. Quen é o primeiro? Como persona non hai pa onde coller, mellor imposible, non? Sí, un gran amigo, des que nos conocemos. Pues aprende más que de un libro, de esta gente, muchísimo, de estas personas que mereció la pena haberla conocido. É un home estupendo, moi formal, moi falador, moi amigo do amigo. Para min é un caballero. César é o mellor deste mundo. Moi boa persona, moi legal, moi exacto, con moi buena conciencia, moi formal. Bueno, é o todo. Fomos sempre amigos e seguiremos sendo se Dios quere.
Sempre me acostumbrei ben aquí, sempre me acostumbrei ben. Cos veciños e ca jefa e cos fillos tamén, e bueno. Pois si tiro para aquí bastante, porque me gusta estar aquí, están moi tranquilos. Estes pueblos da aldea son moi tranquilos. A ciudad para min é algo máis complicada. Sempre hai complejos porque é moito público, moito coche, moita faena e a min tanta cousa non me vai. Eu ando ao meu aire, solo andar ao meu aire mentres que poida. E así seguiremos para 4 días que quedan. Pois nací nesta casa, que tiña o nombre antigo a Casa do Medio. Despois, cando veu para aquí meu padre, cambiaron o nombre a Poi o Casete de Queixoiro. Pero, bueno, o nombre propio era a Casa do Medio, aunque non queda no mesmo medio do pueblo. Aquí nacín eu, levamos unha vida regular, fomos 11 irmãos, eu iba cas cabras, facía por aí pipas de pan e...
Ola a todos, hoxe temos un deses programas nos que imos aprender un montón de cousas relacionadas ca música, cas tradicións e ca vida. Porque o protagonista do programa de hoxe é un home vivaracho, espilido, intelixente, moi activo. Ten 81 anos, chamase César e igual toca a gaita co tambor que a trompa. A trompa, que é como lle chaman aquí a ese pequeno instrumento que, por certo, se pode atopar con variantes por todo o mundo. Eso sí, en cada sitio chamanlle dunha maneira distinta. Aquí é trompa, pero tamén pode ser birimbao, pode ser guimbarda, arpa de boca, gaita de sapo. Mesmo houve lugares en Francia que lle chamaban trompa de lacayos. En Alemanha, ferro zumbador. En Italia, espanta pensamentos. Nomes bonitos, fermosos e orixinais como o propio son dese instrumento que antes se tocaba moito e que agora segue vivo aquí na Fonsagrada, pero que apenas quedan tocadores de trompa. César é un deles e, como vos dicía, un home que sabe de todo. Este é o punto de partida, Leituego, un fermosísimo lugar situado a un cuarto de hora da Fonsagrada. Claro que aquí o tempo mídese do outro xeito. O aburrimento non existe, simplemente todo vai con tranquilidade. Como lle gusta a César, se hai que pararse un anaco, pois párase. Se hai que botarlle un ollo ás colmeas ou á horta, pois faise. Se o que toque é buscar cogumelos, a modiño e con atención. Pero ollo, se hai que espabilar para ir á feira da garganta, amiguiño, entón sí, espabilase. Porque a César todo lle serve para entreterse, o traballo e a parranda. Na festa, ele é o rei. Percorreunas todas, ca gaita e ca trompa. De feito, ele é un dos últimos tocadores de trompa de Galicia e quizais o mellor. Contounos que antes da guerra a trompa era un instrumento moi popular na zona e por iso, con 81 anos que ten, tivo que gravar un disco para recoller as pezas e romances que recorda. No disco tamén toca a gaita, e iso que, segundo di el, xa non lle dan as mans, sobre todo desde que lle amputaron un dedo por culpa dunha enfermidade nos tendóns. Pero ele é un home de recursos e atopou a solución, unha prótese de corno de vaca. Por que non tes unha prótesis normal? Das que ten todo o mundo. Por que tes esta prótesis? É que se dice que o fillo do pobre enterra a seu padre como pode. Está ben esa. Como é o fillo do pobre? Enterra a seu padre como pode. E o médico que me operou dos dedos, preguntei-lhe se habería unha prótesis para este dedo. Dice, busque por aí e eu le receto. E fun ás ortopédicas e dixeronme, bueno, si se fai unha prótesis. Moi guapa, moi ben feita, moi chula. E dixenlle, bueno, e o precio? Dice, unhas 500.000 pesetas. Entonces non entran no seguro. E a ti que casas che puxo, 500.000 pesetas. Falamos de cando hai? Canto foi isto? Aí, 5 anos máis ou menos, ou 6. Xa dun corno de que? Dun corno dunha vaca. E con eso tocas ben a gaita? Bueno, bastante ben, pero non está adecuado aquí ben esta zona, porque o dedo é máis blando. E esta de que? Pois esta é de pasta de paladares. E con cal tocas mellor? Mellor esta. Mellor esta? Sí.